Lara, somos a tropa dos epicúreos de Illes de Cacheiras. Nos defendemos a postura a favor, pero primeiro gustaríanos aclarar que é a masificación turística. Pois ben, a masificación turística aparece cando un destino acolle a máis visitantes dos que pode acoller de maneira sostenible. Dito isto, pasamos aos argumentos. O elevado número de turistas, os problemas causados en distintos ámbitos e o pouco beneficio en relación cos gastos. O número de turistas no pasado ano supera os 8 millóns. Isto indica o Instituto Galego de Estadística. Esta cifra alcanza máximos históricos en turismo. Polo tanto, supera con evidencia o número de residentes en Galicia. Isto quere dicir que acollemos a máis persoas das que podemos acoller de maneira sostenible. Entón, pódese confirmar que si hai masificación turística e non beneficia a Galicia como comunidade. A masificación turística en Galicia ten varios efectos negativos que afectan a diferentes aspectos da vida cotidiana, como a vivenda, o medio de transporte e o medio ambiente. A alta demanda turística en zonas populares como as Rías Baixas, Santiago de Compostela ou a Costa da Morte provocou que moitos propietarios de vivendas prefiran destinalas ao alquiler vacacional en lugar de aos residentes locais. Isto reduce a oferta de vivendas, facendo que os prezos dos alquileres suban para os habitantes. O aumento do turismo provoca saturación nas estradas, portos e aeroportos. As infraestructuras de transporte non están preparadas para soportar ese volume de xente, o que influe na calidade do servizo. E o medio ambiente vese moi perxudicado polas grandes aglomeracións turísticas que teñen efectos negativos nos ecosistemas naturais, como as praias, as reservas naturais ou os bosques. Que haxa tanta cantidade de turistas provoca un aumento dos residuos xerados. E isto xa non só é perxudicial para o medio ambiente, senón tamén para a saúde da xente. O último argumento é que hai moi pouco beneficio en relación cos gastos. Se ben sabemos que o turismo xenera emprego e riqueza, isto non beneficia os pequenos comercios que loitan por sobrevivir, só beneficia as grandes empresas hoteleiras ou de hostelería. Para estes problemas, elaboramos unha serie de solucións. A primeira, promover o turismo sostible, implementando políticas que prioricen o turismo sostible, onde se equilibre o goce dos visitantes ca conservación do patrimonio natural e cultural. Isto pode incluir a creación de rutas turísticas que distribúan o fluxo de visitantes de maneira equitativa por toda a rexión. A segunda solución sería a descentralización do turismo, fomentando o turismo en localidades menos coñecidas, como a Ribeira Sacra, o interior das Rías Baixas ou a provincia de Ourense. Deste xeito, os visitantes poden explorar diferentes paisaxes e tradicións, desconxestionando os destinos máis masificados como Santiago de Compostela ou a Costa da Morte. A regulación do número de visitantes. Isto poderíase facer implementando sistemas de control e límites de acceso nos sitios máis visitados, como o Camiño de Santiago ou áreas naturais sensibles, por exemplo, as Illas Cíes. Coa emisión de permisos ou entradas limitadas. Isto permitiría evitar a sobrecarga destes lugares e asegurar a súa conservación. O fomento do turismo fora da tempada alta. Para isto, habería que incentivar a visita en tempada baixa, mediante campañas de marketing e ofertas de descontos. A reducción da concentración de turistas nos meses de verán pode aliviar a presión sobre as infraestructuras e os recursos sociais. E a última solución sería o desenvolvemento de infraestructuras adecuadas. É esencial que o crecemento do turismo este acompañado dunha mellora e expansión das infraestructuras, transportes, servizos públicos e aloxamentos, que faciliten a distribución dos visitantes sen sobrecargar zonas específicas. Agora, gustaríame recordar os nosos 3 sólidos argumentos polo que estamos a favor. O elevado número de turistas, os problemas causados en diferentes ámbitos e o pouco beneficio en relación cos gastos. Somos a tropa dos epicúreos, moitas gracias por escoitarnos. Moi ben, moitas grazas. Quen dá da exposición do grupo?
Boas tardes, eu son Uxía e xunto ao meu equipo vou a debatir a postura en contra. A masificación turística é un problema en Galiza? Pois nós creemos que non, porque para falarmos de masificación turística temos que ter en conta o obxectivo insostible, e non é esa a realidade galega. A masificación turística implica a imposibilidade de xestión adecuada e sustentable. É iso que podemos ver en cidades como Venecia ou espazos naturais como Machu Picchu. Dista moito de ser o que acontece en Galiza. É certo, reiteramos, que hai momentos puntuais no ano nos que certas localidades ou parques naturais experimentan un crecemento considerable de visitantes. Pero, efectivamente, trátase de momentos puntuais que acaban xerando máis beneficio que prexuízo nas áreas e localidades afectadas. Por iso falamos da non existencia en Galiza de masificación turística, baseándonos nas seguintes razóns. Primeiro, o turismo xera ingresos e crea emprego. Recordemos que estamos a falar de 432 millóns de euros en ingresos hoteleiros de 2024 e de que representou o 80% do aumento do Produto Interior Bruto Turístico nacional nese mesmo ano. Ademais, o emprego xerado en Galiza arredor do turismo continúa crecendo a un ritmo do 3,1% e tamén está a ser un emprego de maior calidade. Segundo, o turismo promove e visibiliza internacionalmente a cultura galega. Os atractivos que suscitan maior interese son aqueles que tenen que ver coa paisaxe, o patrimonio, a cultura e o turismo da natureza. Este tipo de turismo provoca un intercambio cultural e contribúe a mellorar as condicións de sectores como a artesanía, a música, a gastronomía e todos aqueles sectores que teñen que ver con produtos locais. Terceiro, mellora as infraestructuras e os servizos. Galiza desenvolveu unha serie de infraestructuras básicas de cara ao turismo. 3 aeroportos con conexións internacionais, 2 portos en A Coruña e Vigo con atraque de grandes cruceiros, autovías autoestradas que nos comunican co resto da península, alta velocidade ferroviaria, infraestructuras, todas elas que benefician o turismo, pero cas que nós, as galegas e galegos, saímos gañando. Por non só para converternos tamén en turistas visitantes de outros lugares, senón tamén porque nos facilitan a mobilidade por razóns de traballo. Por outro lado, a afluencia de turistas fai que se implementen liñas de axudas e subvencións a concellos para dotar de mellores servizos ou reforzar os existentes. E iso está directamente relacionado con o noso cuarto argumento, que é o seguinte: o turismo proporciona unha maior calidade de vida local e persoal. Mais alá dos datos macroeconómicos, xa que influi positivamente no desenvolvemento das vilas e das aldeas, dotándoas de mellores servizos e de actividades económicas que xeran os ingresos que posibilitan a habitabilidade non precaria desas vilas fora dos meses de maior afluencia. E tamén a rehabilitación de inmobles históricos que, de non ser polo turismo, caerían na ruína. O atractivo turístico de Galiza non ten nada que ver coa dignificación, senón que é un modelo que se percibe desde o exterior como enriquecedor e auténtico. Nada ten que ver con outros modelos turísticos que se pregan totalmente aos intereses dos turistas que queren ter todo ao seu dispor. A masificación turística implica unha afluencia desmedida de visitantes nun destino específico, superando a capacidade de xestión sustentable. Por tanto, non ten que ver só coa cantidade de turistas, senón especialmente co efecto que esta afluencia ten na infraestructura, na calidade de vida dos residentes e no impacto medioambiental. En Galiza, máis que falar de problemas, todo isto é unha cuestión de xestión correcta do turismo, algo que se está levando a cabo actualmente, a través de, primeiro, políticas específicas dirixidas ao sector turístico, como o Plan Estratégico de Turismo de Galiza, o Plan Estratégico de Xacobeo, o Plan de Turismo Termal, o Plan de Turismo de Galiza, etc. E a propia xestión que desas localidades máis visitadas que necesitan este turismo como motor económico, que deseñan plans e medidas e orientan as súas campañas a educar os visitantes en valores cívicos, como é o caso das dúas últimas campañas do Concello de Santiago, chamadas Frágil e Compostela con Tempo, Santiago con Todo. Segundo, creación de estudos relacionados directamente co sector. Algúns exemplos son o ciclo superior de hostalería e turismo ou o grau universitario de turismo. A formación, sen dúbida, é fundamental para unha boa xestión. E terceiro, o deseño de plan económico para o sector turístico, investindo máis de 1.000 millóns de euros ata 2030 para potenciar un turismo sostible, hospitalario e diversificado por todo o territorio. En definitiva, a masificación turística en Galiza non é un problema, máis ben unha cuestión de xestión correcta que temos que abordar para que non se acabe convertendo realmente nun problema. Moitas grazas. Equipo, por favor. Bos días. Chámome Elunei
Hoxe son a encargada de facer a primeira votación a favor do equipo dos epicúreos do IES Cachelos. Hoxe quero falarvos dun problema cada vez que afecta máis a Galicia: a masificación turística. Está claro que o turismo é importante para a nosa economía e que nos gusta recibir xente que queira coñecer a nosa terra. Pero cando o número de turistas medra demasiado e non se xestiona ben, poden aparecer problemas que perxudican tanto a xente que vive aquí como ao propio territorio. Quero centrarnos en 3 argumentos firmes e sólidos: o impacto económico, o crecemento descontrolado do turismo e os problemas ambientais que provoca. A primeira idea que debemos ter clara é que os cartos que xera o turismo non sempre quedan na xente local. Moitas veces que máis gañan son grandes empresas de motéis ou plataformas de alugueiro turístico, mentres que os pequenos negocios de toda a vida teñen máis dificultades. Ademais, o aumento dos pisos turísticos fixo que os prezos de alugueiro suban moito en cidades como Santiago, Vigo ou A Coruña. Isto fai que moitos veciños teñan problemas para atopar unha vivenda a un prezo razoable. Ás veces, varios enteiros cambian a súa personalidade e convértese en lugares pensados só para os turistas, deixando de lado as persoas que sempre viviron aquí. Se o turismo provoca que a xente daqui teña unha vida máis difícil, entón hai que preguntarse se realmente estamos a facer ben as cousas. O segundo problema da masificación turística é que está a abordar moitas das nosas cidades e espazos naturales. Por exemplo, cada ano chegan máis peregrinos a Santiago de Compostela. Isto é bo, pero tamén fai que as rúas estean saturadas, que os prezos suban e que os servizos básicos teñan máis dificultades para funcionar. Algo parecido pasa nas nosas praias, nas Rías Baixas ou na Ribeira Sacra. Lugares que antes eran tranquilos, agora están cheos de turistas no verán. E isto afecta a quen viva ali. Ademais, hai rutas naturais que reciben máis visitantes dos que poden soportar. Cando un lugar está demasiado masificado, deixa de ser unha oportunidade, pero se crece sen control acaba xerando máis problemas que beneficios. O impacto ambiental, un perigo real. O último punto, pero non menos importante, é o dano que a masificación turística lle fai ao medio ambiente. Cada vez máis lixo no camiño de Santiago, nas praias e nas zonas naturais. Ademais, o turismo require moita auga e enerxía, especialmente nos meses de verán, cando xa temos problemas de seca e calor. Se non pomos límites, a beleza natural que fai de Galicia un destino tan especial pode desaparecer. Xa hai algunhas medidas como o límite de persoas nas illas Cíes ou na praia das Catedrais, pero fan falta máis decisións para protexer outros lugares. Non se trata de prohibir o turismo, senón de xestionar o mellor. Se os turistas saben como respetar o entorno de ser hai normas máis claras, todos poderemos seguir disfrutando de Galicia durante moitos anos. En conclusión, o importante é atopar un equilibrio. Galicia pode seguir sendo un destino turístico atractivo, pero sen perder a súa esencia nin perxudicar a xente que vive aquí, porque o turismo só será bo se beneficia a todos, e non son os poucos. Entón, con isto, ca cinta que nos deron antes, o azul podemos representar como Galicia e o que pesa verdadeiramente é o turismo. Os meus compañeros Nayara, Adriana, Yada, Lois e os técnicos Carmela e Nico queremos basicamente resumir este debate con que é verdadeiramente un problema. Moitas gracias. Vale, moitas grazas e agora toca a primeira quenda da refutación do equipo Noticias. Ola, eu son Esperanza do CPI Eusebio López Valerón e veño dicir que a masificación turística, como vos decides, ainda non é considerada un problema. Según varias entrevistas que lle fixemos a Miriam Louzao, a ministra, a concelleira de Turismo de Santiago, díxonos que aínda non é considerado un problema. Podería chegar a considerarse, pero xa se están buscando medidas para previlas e que non chega a velo. O sea, que non debemos de preocuparnos aínda por eso. Despois, dixécheles que os medios de transporte, falácheles do medio de transporte que perdemos, pero realmente non, gañamos bastante, a verdade, porque
a pesar de que o que decíades que se perden sitios de medio de transporte, non é certo. Créase, de feito, créanse moitas máis comunicacións, comunicámonos máis que con outras cidades que non estábamos realmente comunicadas. Entón, favorécenos. Tamén falabades de o medio ambiente. Isto é certo, pero tamén non de todo. A ver, se o miramos... Perdón. Non pensas que haya tantos turistas utilizando os medios de transporte pode perxudicarnos a nos, xa que pode xenerar atascos e podemos non ter sitio en autobuses ou taxis? Sí, pero eles tamén, ao chegar aquí, dan unha gran creación de ingresos, os cales tamén se utilizan para crear máis transportes, máis liñas, por tanto, máis horarios e máis comunicación, o sea que non é un problema. Bueno, sigo. Dicides que o beneficio que xeran é bastante pequeno, cousa que non é certo. Según unha páxina sobre o presidente da Hostalería de Galicia, Cheche Real, asegura os datos da chegada de visitas á comunidade autónoma foron realmente importantes este verán, pero tamén aclarou que o turismo non está masificado nin moito menos. Ainda o turismo crece exponencialmente, afirma Cheche Real, dixo Galicia, de forma paulatina. De modo que na comunidade autónoma non está masificado nin moito menos. En todo caso, tamén avisa da necesidade de ir tomando decisións e adoptando medidas para evitar no futuro que sucesos similares se están producindo noutras zonas de España, onde a afluencia de visitantes é moito maior. Pero, eso, non. Se non é un problema, para que ter máis transporte público? Porque realmente hai moitas vilas de Galiza que, sin ter xa o turismo, están incomunicadas, moitas aldeas, e ao final tamén esas se poden chegar a ter esa comunicación gracias a eso, porque os turistas van a sitios rurales, é unha cousa que está bastante ben vista ahora, ir a casas rurales, non? Claro, queren comunicación, polo tanto, acaba se concedendo as aldeas e iso favorece bastante, a verdade. Vale, sí, hasta aquí. Vale, grazas. Segunda intervención para o grupo a favor. Non foi aviso porque xusto pediche esa palabra antes de que rematase, de que comezase o último minuto, pero sí que te dé cuidado con eso porque cando pedide esa palabra xusto os 3 minutos sí que sería un aviso, que tampouco pasaría nada. Pero bueno, tedelo en conta para ir pedindo a palabra cerca dos 3 minutos, vale? Que neste caso sí que pediches un poquinho antes. Pero eso, tedelo en conta. Boas tardes a todos. Eu son Adriana do grupo dos Epicúreos. Como xa dixo a miña compañera Erunei, supoño que saberedes que Galicia é unha terra de paisaxes impresionantes con unha rica cultura que atrae cada vez a máis visitantes. Sen embargo, esta afluencia de turistas que parece positiva, a simple vista, comeza a converterse nun problema serio que hai que ter un impacto negativo. O primeiro problema é o número excesivo de turistas que están a chegar cada ano. A pesar de que o turismo é unha das principais fontes de ingresos para a nosa comunidade, a súa masificación está a desbordar as infraestructuras. Cidades como Santiago de Compostela, as Rías Baixas ou a Costa da Morte, que son puntos emblemáticos de Galicia, ben como os seus espazos naturais e urbanos están sendo saturados por miles de turistas. O turismo masivo está a crear presión sobre as zonas máis visitadas, facendo que se perda a autenticidade e a calidade e experiencia tanto para os turistas como para os locais que viven ali. Un exemplo son as ruas de Santiago, que antes estaban máis baleiras e agora chocas ca xente cada vez que vas. En segundo lugar, tamén hai problemas no transporte e na vivenda. As infraestructuras de transporte que xa estaban limitadas antes da masificación están a colapsar. O número de vehículos nas estradas, especialmente nas zonas
máis turísticas está a xerar atascos e a aumentar a contaminación. As infraestructuras ferroviarias e de autobuses tamén nos están preparadas para o volumen de xente que se desplazan polo territorio. Pola súa parte, o mercado de vivendas tamén se ve afectado. En moitas cidades, o aumento de demanda de alojamento turístico como os pisos turísticos están a provocar un incremento dos prezos das vivendas, dificultando o acceso ao alugueiro para as persoas locais. De feito, en Santiago, na Coruña, a escaseza da vivenda de prezos razoables está a converterse en un problema. Iso tamén trae consigo graves problemas causados por esta masificación. En primeiro lugar, está o impacto ambiental. O exceso de visitantes trae consigo... Falabas do problema da vivenda. Tes algúns datos para demostrar eso, que hai un certo problema? Non teño datos, pero sei que hai moitísimos problemas para conseguir pisos en Santiago, xa que teñen elevados costos para o pouco espacio que teñen ou o tipo de sitio onde están aloxados. Como decía, en primeiro lugar, este é un impacto ambiental. O exceso de visitantes trae consigo a deterioración dos recursos naturais. As praias, os parques naturais, os espazos protegidos están a sufrir un gran desgaste, un nivel de contaminación moi elevado e por eso os residuos aumentan e moitos destes espazos tan especiais están sendo sobreprotegidos polo cambio climático, que tamén se ve agravado pola maior demanda de enerxía que o turismo masivo require. O noso patrimonio natural está en perigo debido á presión constante de miles de turistas ao ano. Por último, é importante destacar, a pesar de toda esta afluencia de turistas, os beneficios que se obtenen non son proporcionais cos custos. A pouca relación entre os beneficios e os gastos é un dos problemas máis grandes que estamos a afrontar. A masificación turística implica un gasto significativo en infraestructuras, limpeza e mantemento, pero os beneficios que se perciben por parte da economía local non sempre son claros. Moitos dos turistas que chegan non fan un gasto significativo nos locais, senón que concentran o seu consumo en grandes cadeas ou empresas internacionais. Ademais, as rendas que se perciben no sector turístico non se distribúen equitativamente entre a poboación. Hasta aquí a miña presentación. Vale, moitas grazas, e agora imos coa última quenda de refutación, neste caso, do equipo. Son Aroa e vou na segunda quenda de refutacións. Falarchedes sobre o alquiler que está subindo polos pisos turísticos, pero realmente o que hai é unha inflación en toda a península da subida do alquiler. Tamén de que molestan as infraestructuras, pero sí. Non crees que, como hai moitos turistas, o prezo dos pisos, aparte de pola inflación, sube por isto, porque non hai suficientes pisos para toda a xente? Sí, pero realmente, en xeral, está subindo moito os pisos porque non hai un control do goberno por a subida, entón as persoas non controlan o prezo do alquiler. Entón, xa falades das infraestructuras, pero melloran nas infraestructuras porque gracias a eles podemos
mellor comunicación, como xa dixo a miña compañeira, e crear máis cousas. Tamén o de que veñe moita xente, pero eso é que usan moitos servizos, pero eso podese controlar, que agora a ministra a concelleira de Turismo de Santiago está pensando en poñer unha taxa turística para que esa masificación, para poder impedila. Tamén falades de que perxudica no medio ambiente, pero, por exemplo, agora queren poñer unha fábrica, Altri, que realmente o que pensades que o que perxudica o medio ambiente son os turistas ou somos nós. Altri vai contaminar moi parte de grande parte do medio ambiente, que ao final a que chamamos a esas empresas somos os propios galegos e galegas. Tamén quero dicir que non todos os turistas veñen aquí a molestar. Temos un exemplo, por exemplo, do pianista James Roth, que dá visibilidade visibilidade internacional a Galicia, xa que tras vir en moitas ocasións a enamorarse desta terra, tamén aprendeu o noso idioma, e tal e como dixo el, prometo que serei respetuoso, tranquilo e considerado. Non podo dicir con palabras a ilusión que teño de atoparme cun pequeno recucho en Galicia, cruzando os dedos para que todo funcione ben. El séntese orgulloso de poder tocar o piano na casa de Rosalía. Moitas gracias. Bos días, eu son Ana, do equipo En Contra. Eu creo que, nós creemos que o elevado número de turistas si é verdade, pero só estacionalmente, está ben xestionado, polo que xa expuxemos, que producen problemas son mínimos, xa que, polo que xa vimos tamén, que provocan que os beneficios que non son en comparación aos malos que fan, pois nós eso creemos que tampouco é así, por o que xa vimos antes tamén. Pois eso, en conclusión, nós non creemos que exista esta masificación turística do que estamos a falar, xa que non temos estas praias pechadas ao baño por causa do turismo. As augas en Galiza, tristemente, parece que as temos contaminadas con outro tipo de actividades económicas. Tampouco vemos carreiras de xubilados ás 7 da mañá para chantar o parasol na primeira liña de praia. Non temos nas cidades rúas céntricas xentificadas, nin resorts na costa construídos a medida dos visitantes. E sí, definitivamente, si temos algúns boichinchos, especialmente no verano, mas pensemos, o feito de que exista a trascendencia desta palabra para nomearlos fora das nosas fronteiras lingüísticas e o feito de que aparezca a crítica deles con sorna nos premios Feroz ou no discurso de la Lechús nas badaladas de fin de ano na televisión pública española e nun das redes estános a demostrar algo moi importante, que son eses poucos entre os centos que nos visitan os que non saben comportarse. E demostra que os temos identificados. E por iso os bautizamos con nome. Un nome que sae da lingua propia e dos seus falantes. Non dos académicos e lingüistas. E que implica toda a retranca dun pobo, que sabe quen é, e que ten unha identidade propia, e que está disposto a sinalar co dedo a aqueles poucos, a minoría incívica que non queremos que nos veñan a ver.
Facemos nos membros a campaña de turismo que non estamos dispostos a recibir. Ademais, todos os demais que veñan vindo, mentres nós tamén imos indo por un mundo adiante, sen por iso deixar de sermos nós, nin converternos en tristes, minúsculos e insignificantes, e patéticos ou de chinchos. Xa teño máis de feito. Vou ver a mañá que Gustavo este 27 a León. E de paso, dou unha volta por a catedral e fago un pouco de turismo. Vale, moitas grazas. Agora é a quenda do equipo a favor para pechar o debate. Bo día. Agora vou a concluir os argumentos dos meus compañeros epicúreos máis os do equipo contrario. En Galiza sí que hai masificación turística, aínda que é unha fonte de riqueza e oportunidades tanto para Galiza como para os turistas, pero é un problema e se non se gestiona ben, aí é cando comeza a traer problemas, porque empezan a haber máis turistas que habitantes, como dixo, no mundo. As consecuencias serían que os montes e espazos protegidos sofren dunha explotación a acumularse residuos como bolsos de plástico, botellíns de cristal, botellas de plástico, etc. En Galiza pode haber turistas como en calquera lado, pero hai que saber controlar e diferenciar entre turista e masificación turística, xa que non é o mesmo, porque en Galiza entrou ano pasado o triplo de habitantes que ten a comunidade autónoma. máis concretamente 7.109.386 habitantes, turistas registrados en Galicia. Non hai forma na que contradicir aos datos, xa que se ve completamente que sí que hai masificación turística. Podríase dicir que non hai se só foran 3 millóns de turistas. Ainda así, sí que seguiría sendo masificación turística porque segue sendo moito máis turistas que habitantes. Os efectos máis graves da masificación turística serían as subidas de prezos que moitas familias de residentes dali sufren as pérdidas das súas casas por os prezos excesivos que teñen. Seríalles moi pouco doado seguir vivindo algo. Por iso, moita xente se muda a sitios máis do centro de Galicia, máis afastados da costa, porque ali os precios non son moi asequibles para as familias que teñen poucos recursos. Outros lugares de España tamén, como máis do centro, máis povos, así, que non sexa moi caros. Eu quería contradicir a outro grupo que os ingresos de Galicia non son todos turistas, senón tamén as grandes empresas como Inditex e outras máis que lle dan beneficios a Galicia. Tamén dixeron que tiñan campañas para ter un turismo máis sostible e que non fora un problema, cando o problema xa está aquí, como eu defendo a miña postura que sí que hai masificación turística en Galicia. Como dixe Esperanza, para que poñer máis transporte público se non hai masificación turística, como defenden? Poderíanse ampliar as rutas e non máis transporte, pero non ten sentido, xa que se pon máis transporte é porque fai falta e porque non hai suficiente transporte. Porque ao haber máis turistas e máis habitantes non se pode non todos son como James Ross, e se todos foran como ele non fose un problema, non estaríamos aquí debatindo todos. Moitas grazas.